tampouco nos preocupa estar un punto ou máis ou menos por enriba do ranking. O que nos preocupa é o raquitismo dos recursos que se engaden e que agora estamos nun bo momento recaudatorio, pero cando veñan as vacas fracas, que virán, cando baixe a recadación por efecto do ciclo, entón estes recursos raquíticos mudaránse nunha evolución negativa. É dicir, en menos recursos para o financiamento dos servizos públicos galegos, e iso non o podemos apoiar de ninguna forma. Mañá trasladaremos á ministra do Consello de Política Fiscal e Financeira que esta proposta é inaceptable para Galicia porque compromete e perxudica o financiamento da nosa sanidade, da nosa educación e das nosas políticas sociais. E pediremos que se presente un modelo no que todas as comunidades autónomas sexamos quen de ter un financiamento equitativo e suficiente, que calquera cidadán poida recibir servizos públicos de calidade independentemente da comunidade onde resida. Para que isto sexa posible, non se pode basear neste pacto previo entre o goberno do señor Sánchez e Esquerra Republicana de Cataluña, senón que, como acabo de indicar, racha a igualdade e perxudica especialmente a nosa comunidade autónoma, senón que hai que voltar a falar sobre os puntos comuns entre todas as comunidades autónomas e no marco aceitado que é o Consello de Política Fiscal e Financeira primeiro.